Imaxes como esta estánse repetindo a miúdo en diferentes puntos da nosa contorna. Os veciños han a manifestarse diante das sucursais de Abanca debido á decisión da compañía de pechar numerosas oficinas. En Vilaxoán e Carril, os veciños acudiron hoxe a unhas mobilizacións convocadas pola CIGA. Néganse a ser trasladados ás sucursais de Vilagarcía. É unha perda de servicios, dun servicio esencial, debido a que a cantidade de xente maior, con dificultad para a mobilidade, ternos que desplazar a Vilagarcía. E aparte é un fracaso absoluto como vida se consentimos que esta oficina bancaria peche. Horrible, como vamos a facer? Somos maiores, temos que depender dun neto que non sabe a cobrar a Vilagarcía, terceiros o autobús, que é unha vergonza. Dende a CIGA convocan estas mobilizacións para evitar os peches das sucursais, as perdas de servizos e os despidos dos traballadores. A oficina ten que quedar aberta e non só quedar aberta a oficina, senón que manter o emprego que a oficina esta xenera e manter os servizos que lle dá a cidadanía en Vilaxoán. Vemos que ademais son centros de traballo que son rentables, son oficinas que están dando beneficios para o banco, son oficinas que xeneran emprego e sobre todo son oficinas que dan servicio, non? Detrás desta decisión hai unha decisión de incrementar os beneficios por parte da empresa. A CIGA pide ao Goberno Central e a Xunta que lexislen para que os bancos non poidan pechar oficinas que ofrezan beneficios. Tamén que se garantan uns servizos dignos á poboación. Por parte da Asociación Experta Vilaxoán están recollendo firmas para loitar contra estes peches. Un documento como clientes para que nos queixemos a nivel de cliente da perda de servicios e da calidade do servicio, porque nos van a obligar a facer colas en Vilagarcía, e para que os clientes o presenten e protestemos como cliente e como veciños. Os veciños aseguran que continuarán movilizándose. En caso de que os traslados se confirme, ameazan con pechar as súas contas. Valores añadidos que tiña a banca é esta oficina aquí. Se a pecha, ante a igualdade de ofertas, pois ao mellor moita xente decide anular as súas contas e trasladarse a calquera outra entidade bancaria se ten que desplazar do centro de Vilagarcía. Vou para ali para xuntar a iglesia unha, como é, caixa rural, como é, non sei como se chama. Vou para ali, non che cobran impuestos, ni che cobran nada. Todo, debíamos quitar todo canto temos e leválo para outro sitio. Sin vergüenzas, que non teñen vergüenza ninguna. A situación de Carril e Vilaxoán tamén se repite noutras oficinas da nosa contorna. No Barbanza, os alcaldes de Boiro e Ribeira mantiveron unha reunión con representantes de Abanca para evitar os peches das sucursais de Escarabote e Palmeira.